Pensará que son un home ilustrado. Que error. Por que? Porque non é así. Eu sou Flaminio, sí. Que pouca cousa. Xa hai uns cantos anos que conseguín unir a miña vocación coa miña misión neste camiño chamado mundo. Deixar plasmadas horas de escoita con homes como a ti en recunchos máxicos como Chandrexa de Queixa faime ver que esa unión pagou moito a pena. Con capítulos como este busco dous claros obxectivos: apoderar homes e mulleres como Flaminio e facer pensar a nosa sociedade, porque só así han chegado as preguntas e despois destas virán grandes respostas e solucións. Eu nací no ano 28. A miña infancia foi boa. Moi boa. Papá e mamá embarcáronse nunha familia de 12 fillos. Era unha casa de labranza da media, un pouquiño para arriba, pero non moito. Había moi bon ambiente en casa. Sempre que había que proyectar algunha cousa, proyectaba a mamá. Este rapaz, Flaminio ou outro, ten que ir a estudiar. Papá, que estaba sentado no escano, decía: pero Asunción, si non temos, non temos. Ela non facía caso. E o papá era dunha mentalidade moi sana, moi correcta, moi boa. Eu teño un recuerdo diles. Eu estudiei no Seminario das Ermitas. Coincidiu ca guerra. Os meus recuerdos da Guerra Civil deben ser do final. Andaban os escapados, que se lle chamábamos, non? Había moito medo porque mataban, non? Sí, non tiñan problema, Ali, precisamente cerca das ermitas, cortaron a cabeza o cura daquel pueblo, non? Sí, había acción de violentas. Tiñamos medo. Aí había un hombre ilustre na familia, era Ángel. Ángel fixo a carreira de cura e tiña dous ou tres doutorados. Era un hombre foi de moita valía, Ángel. Era unha persona e un amigo extraordinario, Ángel. Foi o meu apoio toda a vida. Porque eu era insignificante, era ruín. Non valía un duro. En Astorga foron os anos da fame. O 41 ou 42, por aí debeu ser. Había fame, a ración que puñan era escasa. Moi escasa. A mitad do que facía falta. E cando te ibas á cama, sentías fame. Eu pasei fame en Astorga, sí. Pero despois en Ourense fui moi feliz. En Ourense, perfecto, Amistades, reconocimientos, boas notas. Como eu ao deixar a carreira non podía ir para casa porque me mata a mamá se vou para casa, non podía deixar de estudiar a carreira. Pois buscou unha situación nun gran colegio en Úbeda, Jaén, Sagrada Familia, Safa. Safa. Eu fui un profesor en Safa de psicología e íbame moi ben. Logo ocorriu en Úbeda, estuve 3 anos ou algo así. Já habíamos ido de vacacións a Málaga, co colegio, nadando, prodúcese un vómito de sangre enorme, se non é Benjamín xa non salgo do mar, pero salín e xa, ben, consello con médico, tuberculosis declarada, entonces pois xa nun colegio, un hombre con tuberculosis que é contagioso, hai que separalo, non pode estar aquí, imposible, é caro.
hai que abandonar o colegio de inmediato, xa non sei. E fume para casa, ca intención de non vivir, porque o médico había exagerado, digo eu, o médico había exagerado un pouco os temas. Estuve na casa, tirado, porque como me dixeran que tía que non había, pois eu estaba esperando porque non me doía nada, a tuberculosis non dá dolor para nada, non? E dicía, pero vamos, tiño que morrer, pero non morro, non pa, que pasa aquí? Estaba así de tranquilo na cama, así estuve daquela situación de estar cerca dun ano. Claro, eu estaba enfermo, tiña medicinas. Papá tiña algo de diñeiro, pero eu non me atrevía a pedirle ao papá diñeiro para todas as recetas que me daba o médico. E a última que me deu, a última receta, era de 3.000 pesetas, aproximadamente. O decirme importe, dixe, perdóneme que non teño aquí a carteira, vou, que deixei a chaqueta, deixei ali a medicina, fun por a, e non volvín á farmacia. Dixen, adiós, medicinas, cuanto máis pronto morra, mellor, porque isto é o que conduce isto. Estaba cansado. Estaba cansado, en Úbeda me habían dito que non había nada que facer, pois, bueno, xa estaba. En vez de morrer, recuperei. Tido salud, houbera seguido, eu o que me gustaba era ser profesor de filosofía. Ese, a miña filosofía era o que me gustaba, sí. Sí, e dábaseme ben. Enamoracheste. Sí. Estuve, non tuve máis... Estuve novias de paso máis, sí. Pero sempre fui Carmen, sí. A primeira e a última é definitiva, sí. Carmen, era de Monte de Ramo. O día que salín do seminario me fun para a casa, íbase por Monte de Ramo. E a Monte de Ramo había un bar donde Carmen traballaba, donde, que o levaba a ela, porque tiña arrendado a familia. Atendeu-me, pedí un café, atendeu-me, sentei-me un ratinho ali nunha mesa, e despois ela, eu era un extraño ali. Carmen, que estaba atendendo, sentouse un pouco ali cerca da miña mesa e falou comigo, como se fala con un cliente cualquera cando coincide. E aí empezou todo así. Para min Carmen era media vida, claro. Non estuve a morte dela, non, nin siquiera, nin se me ocorría. E o Javier igual. Fume, non quería saber a última... Non. Non tiña valor para iso. Javier. É que Javier necesitou, os anos que viviu, necesitou moitísimo apoio. E tuvo, ojalá tuvera máis, pero vamos, sobre todo da súa mãe. Que enfermidade tiña Javier? Nin sei dicir. Porque era psíquica e era física. Hai que aprender moito. Paciencia, amor, compasión, aguantar, dolor, enfermedad, noites e noites. Escribía? Sí. Por aí están, pero non nos entendemos. Non entendemos os escritos de Javier. Él sabría por onde andaba, pero nós non penetramos a vida íntima de Javier. Foi ben tratado, maravillosamente tratado, toda a vida. É querido, pero...
sin entenderlo. A morte dun fillo non ten nombre. A túa voz entrecortada, os teus silencios, as vaguas nas túas lembranzas non fan máis que enriquecer o legado da memoria histórica de todos os galegos e galegas. Estas reflexións que nos regalaches nin ti, nin eu, nin ninguén, seremos conscientes do valor que teñen, ata que os de agora cheguemos a nosa vellez e nos empecen as lagoas na memoria. Pero grazas a persoas como a ti, a nosa memoria histórica nunca vai ser esquecida. Eu son de Xadrexa. Éramos tres veciños en Cardiego. Pasaba o camiño e xa estaba a nosa casa, que era a casa do centro do pueblo. Que lle pasou a Cardiego? Onde está ahora Cardiego? Cubriu nun embalse. O nivel máximo do embalse coincide co piso da nosa casa. Xa o muro xa estaba feito, xa se trancara. A auga empezou a ir subindo, subindo, subindo. Collíamos o ritmo, xa sabíamos que tardaba tres días, ou dous, ou oito, en chegar á porta da casa. Xa o tiñamos asumido, sí. Eu fun o último que marchei da casa, sí. Claro que fun. Xa detrás de min beba a auga, chego a auga ali. Porque isto, o puleiro, isto é unha obra... Isto eu teño porque fixen eu. Pero non podía pagar para telo. Todo isto existe porque fixen eu por a miña mão. Si non, chegou un hombre arquitecto, aparejador, deulle un vistazo, dixenle, la hice yo. Dice, se aconsejaría con algún arquitecto, no? Dice, no, nada, de mi cabeza. Pues dice, pues, si no gasto sombrero, si lo gastara, me lo quitaría. E tú fuches feliz. Claro. Eso no. A familia... A familia é moi importante. Para min. Para todos. A felicidade existe. É unha gran cousa. Sí. Nós todos nacemos para ser felices. No, hai moita felicidade. Aunque hai moito mal, pero eu creo que a felicidade é moi superior. A vida, simplemente, é moi superior a todo. Un home que pasou fame, que non quiso pedir cartos para os medicamentos para se salvar. Un home sen rancor, un home que estivo un ano agardando a morrer, que senté los estudos de arquitectura, construiu coas súas mans unha das casas máis lindas da súa aldea, que formou centro de alumnos con vocación e cariño. Todo isto lévame a unha pregunta. Que podemos estar facendo mal como sociedade para que un ser como este se sinta insignificante e pouca cousa nun mundo como o noso?